Pensionistas anónimos e membros de comisións obreiras concentráronse esta mañá ás portas das oficinas de emprego de Vilagarcía. Consideran ridícula a suba das pensións do 0,25%, un incremento que se traduce en moitos casos en apenas 1 ou 2 euros máis. Reclamanlle tamén o executivo de Rajoy que o crecemento da economía se traslade tamén aos salarios, impulsando deste xeito unha mellora da protección social con pensións que permitan unha vida digna. O 0,25 nos parece a nós unha burla para os pensionistas, xa que o índice da vida pois sube moito máis. Elevamos cunha pérdida desde o 2013 que foi a reforma, xa non indo máis para atrás, porque hubo congelacións, as subidas estas non significa nada. Segundo din, non só se trata das pensións de hoxe, senón tamén das de mañá, daquelas que deberían ter garantidas as vindeiras xeracións. Estamos tamén moito máis para que se chegue a negociar o Pacto de Toledo para as futuras pensións, porque están dicindo de que non hai solucións para as pensións, hai solución para as pensións. Os pensionistas presentes na concentración desta mañá apuntan que apenas dan chegado a fin de mes, critican a escasa suba das súas pagas en comparación co que sobe a vida. Non é de recibo que che den un 0,25 tal e como está a situación. O coste de vida cada vez é máis alto. Cada vez tens que pagar máis de luz, de todo, tens que pagar de todo. Ridícula. Tiña que subir eles, os políticos, e darnos a noso sueldo deles. Eles que cobraron a 0,25. Ridícula, miserable e para roubar eles cada vez máis. É unha vergonza o que nos van os pensionistas e isto tiña que cambiar. Ten que cambiar e temos que botalos afora do goberno para que veñan outros e nos den o que merecemos. Para iso unha burla, vanos a matar de fame. Eles a roubar e nós a morrer de fame. Nós estamos perdendo poder adquisitivo todos os anos, e iso, pois, eso nun país democrático non... A verdade é que non o vexo normal, non? A mí me gustaría vivir en un país como Islandia ou un país completamente democrático. Sendo a comarca do Salnés tan grande como é, que os pensionistas que lle han quitado, que tanto se queixan no bar e que tanto se queixan na cafetería, dixo eu, porque non están con nós.